Boa tarde a todos e a todas. Unha vez máis estamos ante este tipo de propostas do voceiro de pesca do Partido Popular que nunca din exactamente como van a facer o que dicen que queren facer, pero ademais tampouco explican por que non fixo o Partido Popular nin non goberno do Estado durante os seus anos de mandato o que agora se demanda cando están claro que van a sair pola porta de atrás. O primeiro que hai que explicar é que se isto é tan necesario e a saída ao problema das pensións dos nosos mariñeiros, por que non se fixo cando acaban de aprobar unha lei en 21 de outubro do ano pasado, 45/2015, de protección dos homens e mulleres do sector marítimo pesqueiro. Parece razonable que se ese era un problema que vostedes tiñan coñecemento, que se hubiera a solución nese momento e non agora. É máis, é fácil a solución que vostedes plantean si o que se pretende é modificar as bases de cotización para que puedan adaptarse a uns a outras simplemente con utilizar o que di o artículo 9 da propia lei, que é, mediante decreto, ser capaces de poñer mediante un decreto do Estado, agora incluso en función, vostedes fan decretos de todo tipo, poden facer un decreto para poñer encima da mesa varias bases de cotización. Pero a realidade é que vostedes non dicen que o que queren facer e como van a facer, porque nos poñemos encima da mesa unha cuestión. Aquí se explicaron por parte do portavoz de BNG. Van a acabar coa discriminación territorial respecto ás bases de cotización que teñen os mariñeiros que respecto aos vascos, os cántabros e demais. Van a ser capaces de utilizar bases de cotización máis baixas, por exemplo, para os mariñeiros autónomos que non son capaces de chegar a fin de mes e que non son capaces de manteñer o seu barco. Van a ser capaces de poner encima da mesa medidas legislativas que eliminen os atrancos que vostedes pusieron ás pensións do conxunto do país tamén dos mariñeiros. Porque, miren, deberían de explicarme como é posible que se preocupen vostedes polas pensións dos mariñeiros cando teñen este modelo de base de cotización, cando teñen reducido un 4,5% as pensións dos mariñeiros desde que gobernan. E, ademais, co incremento de edade de xubilación promovido polo Partido Popular, é máis difícil para un mariñeiro xubilarse cunha pensión digna. E o incremento a 35 anos do período de cálculo para a cotización, para calcular a súa pensión, significa tamén reducción na súa pensión definitiva. Por lo tanto, aquí estamos falando de aparentar que se preocupan por algo, pero vostedes legislan en contra das pensións dos mariñeiros. En primeiro lugar, nesta lei, que foron incapaces de establecer criterios que sean ecuánimes para o conxunto do sector. Pero despois, cando reformaron o pacto das pensións, o que están facendo é tamén acabar coas pensións dos mariñeiros, porque ese incremento do cómputo de anos, ese incremento da edade de xubilación, significa que os nosos mariñeiros a día de hoxe se xubilan con muitísima menos pensión. E diz vostede que teñen unha situación moi precaria comparado cos autónomos do conxunto do país. Mire, sabe cal é a media das pensións do Estado? 950 euros. Sabe cal é a media das pensións dos autónomos do Estado? 750 euros. Creen que eso son pensión digna, señor Balseiro? Si eso son pensión dignas, que veña aquí e explíqueme como para vostede unha pensión digna 750 euros. O que teñen que facer vostedes é reformular as pensións, pero reformular lo que se había acordado no Pacto de Toledo, no objetivo de dotar as pensións da capacidade adquisitiva suficiente para que se sean dignas, de eliminar o incremento da edade de xubilación e, sobre todo, de eliminar esos dous factores que fan que as pensións baixen. A primeira, cal é a primeira que fai que as pensións baixen? Incrementar o número de anos de cálculo. E a segunda, ese factor de sostenibilidade que significa que, dende hoxe, ningún pensionista sabe que pensión vai a percibir cando se xubile. Por que? Porque hai un factor de sostenibilidade das pensións que impuso o Partido Popular que significa, de facto, que ningún traballador vai a cobrar o mesmo que cando traballaba. Por lo tanto, vostede minte na declaración de intencións da súa proposta, porque a súa proposta dice que no resto dos sectores a maioría dos pensionistas acaban cobrando o mesmo que cobraban cando traballaban. É falso, e é tan falso que na modificación das pensións vostedes determinaron nas súas cuestións que un dos elementos que vai a controlar o índice de revalorización das pensións é precisamente eso, que ningún traballador vai a cobrar o mesmo de pensión que na súa vida activa. Por tanto, non enganen a cidadanía, non enganen os mariñeiros. Eu vou facer dúas preguntas concretas. Para sacar adiante esa proposta, cales son os cambios normativos que propoñen? Que me concrete cales son os cambios. Creo que quere vostede facer con estas bases de cotización. E, en segundo lugar, se isto é así, por que non o fixeron antes? Estamos unha vez máis ante un lavado de cara ou ante a necesidade de que o señor Balseiro teña 5 minutos de introducción nesta Cámara. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Grupo Parlamentario.